Pois sí, é certo que xa non esperan aos Ambrais porque de feito aquí en Sarria está todo cheo de niños de cegoña. Eu estou aquí con Bea, que traballa nunha gasolinera céntrica. Vos desde aquí xa vedes todos os anos, cada vez máis cerca, cada vez antes, as cegoñas, non? Yo este año, el año pasado, a partir del puente de diciembre ya estaban aquí, a primeros de diciembre. O sea, cada vez un pouquiño máis cedo e ademais parece ser que pasan cada vez as estancias máis largas en Galicia, non? Sí, las vemos observando que aguantan más meses. E ademais, nesta zona desde a gasolinera podemos ver 3 niños, pero de Sarria cheo de cegoñas. 4 porque ahí hay otra, 1, 2, 3 y 4 allí. Sí. E dicíasme antes, fan moito ruido, distorsionamos un pouquiño día a día ou non? No, yo para mí en el tiempo que estoy trabajando, no, las 8 horas del turno, a ver, se nota cuando empiezan, yo no sé si como más Reconquista o no sé lo que será, pero no, el típico ruido de la cigüeña y ya está, no. Para mí no me molesta, vamos. E está de sus veciños, a verdade é que encantados de velas porque son fermosas e poder velas e telas aquí ao lado do traballón, maravilla. A mí me gusta mucho observarlas, sí. Es chulo. Pois xa ves, aquí en Sarria, en xaneiro, están as cegoñas, pero levan estando aquí desde decembro. Unha estampa, pois moi bonita. Cada vez... Grazas, Ángela. Bueno, pois é unha certeza, antes comentábamos que tal, Xiana, que moitos puntos de Galicia estamos vendo chegar as cegoñas cada ano antes. E isto por qué? Efectivamente, por dous cousas, principalmente. Unha, porque temos invernos máis estables, menos rigorosos polo cambio climático, pero tamén porque teñen máis recursos tróficos, teñen máis alimento, así que din para que imos marchar, se temos comida, estamos a gusto. Xiana, para facernos unha idea, porque son pasaros os que estamos afeitos, pero a vez, ademais, moi fermosas, cales son como as características das cegoñas? É unha das aves máis coñecidas polos seres humanos e un dos que máis nos acompañan. Son ben grandes, unha ave moi cumprida, Rocío. Se estivera de pé, te podía chegar a ti perfectamente ata o peito, pero cando abre as as pode chegar aos 2 metros, ou seja, ti máis eu, aí estaría abrindo as as unha cegoña. É característicamente blanca, pero as plumas de bo as ten negras, e ten un bico grandísimo e as patas vermelliño alaranxadas, diurnas, grandes, migradoras e omnívoras. Aliméntanse de todo o que collen prácticamente, poden mesmo chegar a comer os seus propios polos. En serio? Canibalismo tamén aquí. Canibalismo a tope, as nais que non a saquen de quicio, mellor os cegoñitos pequenos. Poden comer peixes, miñocas, sapos, diferentes outros anfibios. Son gregarias para facer os niños e ademais tamén non atopamos diferenzas entre machos e femias, son prácticamente iguais. Non emiten sons, non fan sons, pero fan unha cousa moi bonita que se chama o crotoreo. Que fan así, é como castañetear os dentes pola noite, como facemos os que temos bruxismo. Pois así, pero a propósito. E crotorean tanto machos e femias, por exemplo, se chega a parella ao niño, póñense contentas, crotorean e botan o pescozo para atrás, un rollo así un pouco exorcismo, e eso significa que están contentas. Bueno, que cosas interesantes aprendemos con Xiana. Por certo, recordo por se acaban de incorporar que estamos moi pendentes, evidentemente, de noticia hoxe do día, desa tragedia ferroviaria, e que en calqueira momento van a comparecer o presidente do Goberno e o ministro de Transportes e veremos esa comparecencia en directo no termómetro. Pero mentres continuamos, porque falando das cegoñas, Xiana, quero que nos aclares de onde ven o mito ese de que os nenos os traen as cegoñas. É moi interesante, Rocío. En moitas culturas europeas as cegoñas están asociadas ao nacemento de bebés, especialmente nos povos precristiáns xermánicos. Porque, mira, pensábase que as cegoñas levaban as almas das persoas falecidas e ellas entregaban aos bebés que estaban por nacer, representando así o ciclo de vida, morte e renacemento que sostiño o mundo desas culturas. Pero, ademais, as cegoñas están moi asociadas aos seres humanos. Só na Península Ibérica o 50% das poboacións aniñan en estructuras humanas, están pegadiños a nós e son aves migratorias. Entón, cando eran as bodas que tiñan lugar no solsticio de verán, as cegoñas marchaban, e marchaban 9 meses, o período de gravidez dunha muller. E cando volvían tamén se daba un pico de nacemento de humanos, entón semellaba que as cegoñas estaban a traer os bebés e seguramente moitos pais apoiáronse, porque ás veces dá vergoña falar con isto dos fillos, agora
nesta época non, pero aproveitaban e a mellor dicían, ostras, quen me truxo o teu irmán? Unha cegoña, meu rei. E entón eso axudou a aumentar a lenda. Eso inventei mo eu, pero tenme boa pinta que vai por aí. Absolutamente, absolutamente, querida Xiana. Por certo, claro, son aves que teñen moitísimas curiosidades que quero tamén que repasemos. Unha delas, a verdade, que sempre nos fascina, non? Con estas aves migratorias, esa capacidade que teñen, non? De voar tantísimos kilómetros e logo atopar sempre o seu niño, non? É unha pasada, Rocío, é un dos misterios máis interesantes para min, non do mundo animal, senón do mundo en xeral. As cegoñas, aves migratorias por antonomasia. De feito, a mellor unha cegoña que esteamos vendo en Maceda estaba en Sudáfrica cun elefante hai 3 meses. É unha barbaridade. Poden chegar a percorrer 10.000 kilómetros con treboadas, con raios, con chuvia. E hai unha cousa moi peculiar. Son, sobre todo, os exemplares novos os que sí ou sí van migrar. É como que o levan impregnado no ADN na aí. súa xenética, exacto, na súa impronta. E os vellos, os exemplares máis vellos, a mellor non migran, din, va, pa que vou ir aí a jalear? Pois como nós, non? Aséntanse exactamente igual que a nós. Absolutamente como a nós, querida Xiana. Sí. E como son co coidado dos poliños? Que antes me deixaches un pouco alarmada co do canibalismo. Non é o típico, pero sí que pode pasar. Pero sí que son fan parellas monógamas, son moi protectores cos seus fillos, tanto pai como nai coida dos fillos, que, por certo, eso tamén axudou a asociar as cegoñas á familia e ao símbolo de familia do que falábamos antes de traer os bebés. Pero sí que hai unha cousa moi característica, fan parellas de toda a vida, pero os machos chegan aos niños antes que as femias. Ajá. E empezan a facelo o niño, a preparar o terreo, o casado casa quere. E despois chegan as femias. Se o macho ve que esa femia, a parella de toda a vida, xa non lle está aí, que non se está preparando para reproducirse, a deixa por unha máis nova. En serio? Sí. Algún fallo tiñan que ter, querida Xiana. É un fallo moi grande, non podían ser humana. Non podían ser perfectas as nosas Perdonamos, cegoñas.